Hoxe estamos a día 31 de outubro e aínda teñen a pouca vergoña de convocarnos para o día 10 de novembro. Non hai absolutamente ningún interés, pero están moi equivocados e pensan que o sector se vai a mermar e vai a volver atrás e vai a dobregar. Estamos convencidas que neste momento é a única saída que o sector ten para asinar un convenio con dignidade nada máis, vale, porque non estamos a falar dun convenio con salarios altos ni nada, dignificar o sector e cos seus feitos cada día nos demostra máis que tomamos o camiño axeitado. Está sendo masiva e é certo que as compañeiras e os compañeiros cada día que pasa teñen máis gana e están con máis forza e, como decía antes, levamos días denunciando que as administracións teñen que tomar cartas neste asunto, primeiro, porque son as principales contratistas, vale, segundo, porque os cartos son de todas e todos nós, vale, e non poden mirar para o outro lado, teñen unha responsabilidade e moi importante.